Dende San Xenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de San Xenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Bariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide al Bariño Rías Baixas. Xa estamos de volta da publicidade e continuamos neste Verán Verán dende San Xenxo. Antes de nada, lembrándolles o noso Facebook. Tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán, para seguir toda a actualidade deste espazo. E nos comezamos esta segunda parte deste Verán Verán falando dunha cita ineludible nas súas axendas. Estámonos a referir nas tardes do Atlántico. Unha cita que ten lugar nas adegas Martín Kovacs e onde se combina a perfección o mellor viño e a mellor gastronomía da nosa terra. Unha cita que non se perdeu o noso compañeiro Jacobo Conde. Ola Silvana, pois aquí estamos no interior das bodegas de Martín Kovacs, onde xa se están levando a cabo as tardes do Atlántico que se celebran cada mércores. Quérese maridar o Martín Kovacs ca gastronomía galega de proximidade, unha explosión de sabor que, según din os que proban, é un auténtico éxito. Ímolo comprobar. Pois hoxe aquí Martín Kovacs, o invitado estrela e o cociñeiro coruñés Adrián Felípez. Que tal? Moi boas, Adrián. Ola, boas tardes. Que ven co seu restaurante Miga, da Coruña. Restaurante Miga. E con que sorprendes hoxe xente que está aquí en Martín Kovacs, Adrián? Pois como somos nós, con proximidade. Temos con nós a Javier Padín, que le é sumiller desta bodega. Que tal? Moi boas, Javier. Moi boas. E disfrutando, non, con toda esta xente do viño albariño, que ao fin e ao cabo é o principal obxectivo, non? Sí, o principal obxectivo é ensinarlle á xente as posibilidades que o albariño pode chegar a ofrecer. Queremos demostrar un pouco as grandes posibilidades que hai a través de coñecelo, non? Boas crianzas, boas envexecimientos, vinos parcelarios, vinos específicos dunha determinada zona, non? Demostrar tamén as posibles vinificacións non tan coñecidas como os espumosos. Unha cata á inversa, non? O cociñeiro propúsonos romper un pouco a idea de sempre e comecer á inversa, empezar polo final e terminar un pouco polo principio. E son tres os pratos, non? Si traemos tres platos, traemos un tomate con tomate migas de pan, no, fritido. Despois traemos pois un bonito do norte curado en auga de mar con un gazpachuelo de junquillo, que é unha erva de litoral, fondo mariño, que é moi aromática, e con unha onori. O máis difícil e co que sorprendemos quizáis máis a xente, que sería pois con este sol que temos neste tempo, sería un cocido. Ajá. E por encima o que vamos a facer vai a ser armonizarlo con un albariño. A xente, como se queda sorprendida? Encantada, realmente, porque son novos mundos que estamos a descubrir, non? E as novas posibilidades gastronómicas son infinitas. Que tal? Excelente. Para mí es que, no sé, momentos de estos que grabas en tu vida que no quieres que te van a quedar aquí y son momentos inolvidables. A cata, os pratos de Adrián, todo. ¿Qué tal foron? Riquísimos, estupendos y diferentes. Espectacular, la verdad que espectacular las vistas, espectacular el vino y la cena de renombre. Fantástica. Que costame describila porque foi super diferente. Ver un cocido en un platito tan pequeñito y con ese sabor tan bueno, muy, muy sorprendente. ¿Volveréis? Volveremos. Sí. Es para volver semanalmente, te merece la pena. Totalmente, el día 16. Pois con Adrián Felípez, que venden da Coruña, ata Martín Kovacs, e por todos os telespectadores, imos a brindar, Adrián. Saúde. Saúde.
As vistas da Ría de Arousa, a cociña de Adrián Felípez e os viños de Martín Codas fan que esta velada sea auténtica nas tardes do Atlántico. Así que nos, agora o equipo de Verán Verán Silvana, se che parece, imos a disfrutar dos viños e da xente da comarca. Pois brindamos, claro que sí, por este verán, verán, e brindamos tamén por esas tardes do Atlántico que se celebran cada mércores nas adegas de Martín Codas. Moitísimas grazas ao noso compañeiro Jacobo por esta reportaxe. Nos continuamos agora de festa, como non podía ser do outro xeito. Imos a chegarnos na compañía de Paco Gallego ata o San Bieito de Allariz. Presten moita atención á seguinte reportaxe que nos chega dende Telemiño. Entre dos cruceiros do siglo XVI e la iglesia barroca de San Bieito, encontrome no campo da Barreira, en Allariz. Celebran a procesión solemne en honor a sus fiestas patronales, acompañada de xigantes e cabecidos. Aparto a Cristina Cícere, alcaldesa de Iquí de Allariz, a procesión de San Bieito está maravillosa. Moita xente, mellor organizada creo que outros anos e con un ambiente excelente. Sí. Bueno, mellor organizada porque sempre se vai aprendendo, non? Entonces eso está ben. Sí, bueno, son moitos anos, sí. Pero bueno, creo que hai un grupo de personas tamén este ano que se dedicou a esa organización e xunto cos técnicos de cultura creo que fixeron un bo traballo. 4 días de festa. Ben están, non? 4 días de festa, pero bueno, en Allariz son 4 días de festa nas patronais, máis o boi que acabamos de salir 9 días, máis as que veñen agora no verán, así que en verán, en realidad en Allariz, no verán estamos casi sempre de festas. Sí. Xa vimos que na procesión iban moitos santos, aí quen contome con esta señora que tan glamurosa e tan guapa, que me vai a contar a historia de por que van tantos santos na procesión. Bueno, van moitos santos porque son de Allariz, entonces todos van sempre. A Virgen de Vilanova, a Escolástica... Que a de Vilanova, esta que estamos vendo. Sí. E a Escolástica é a irmá de Bieito. A irmá de Bieito, o santo. Entón, ela estaba nun convento e foi na ver o irmão, o Bieito. Dixolle que se quedara aquela noite e ele dixolle que non se quedaba. Que se tiña que marchar, que tiña as obligacións que facer e tal. Entón, ela, pois, como non lle fixo caso, pois, pediu yo ao señor, levantou as mãos para arriba e dixo, señor, faime este milagro. Entón, empezou a cair pedra, a chover, entón, dixo, tú non me hicistes caso, hermano, pero Dios sí. Dios sí, entón, fixo yo quedar. Fixo, e tuve que quedar, sí, porque además morreu aquela noite. Ai, Dios mío, por eso, pues, madre mía. Por eso quixo que se quedara, porque ela víase mal, entón, non quería que se marchara, antes de que la morrera. Mire, vine antes que levaban ellos San Benito en vela. ¿Dónde yo tengo ahora? Ahí xa lo vela. Ah, levó una iglesia. Sí. Porque es una ofrenda, ¿no? Sí. E digo, ¿por qué levaba o San Benito entero? Porque había xente que levaba mao, otro que levaba pés. Yo levaba o San Benito porque me faía falta. Sí. Porque desde las pernas acá o pescozo, faime falta todo. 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 Entonces ofrece todo o corpo. Todo o corpo. E vaya ben, porque veixo que ven todos os anos. Muy bien, muy bien. Eso que xa terminaste desde bailar. Arremo fixestes. Moitas gracias, sí, rematamos agora. Escoita, os de Candaria. Candaira, de Castrelo do Val. Castrelo do Val, sí. Do lado de Bedín. Mira, que quere dicir entón o Candaira? Candaira significa cántico, é unha palabra en hindú que significa un cántico. Thank you.
desde este balcón con encanto en pleno centro de Allariz despido a reportaje Feliz San Vieito para todas y todos. Pois moitísimas grazas, Paco Gallego, por achegarnos ese ambientazo do que puideron desfrutar os veciños e todos os que quixeron asistir a ese San Vieito de Allariz. E nos continuamos con o noso tempo de entrevistas neste verán-verán en desta Praza dos Barcos do Concello de Sanxenxo. Falamos agora do sector da metalurxia en Galicia. E para isto, damos as boas tardes a Enrique Mayor, secretario xeral da Asociación de Industriais Metalúrxicos de Galicia. Enrique, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, en primeiro termo, para entrar en materia, para presentar esta entidade, contanos un poquinho cando e por que nace unha entidade destas características na nosa terra. Bueno, temos máis xa de 40 anos, englobamos a máis de 600 empresas, sector metal no seu conxunto, pero especialmente representativo en Galicia nas áreas de automoción, construción naval, aeronáutica, construccións e estruturas metálicas, e sobre todo pois naceu no seu día para intentar agrupar pois os intereses dos empresarios industriais deste sector, negociar convenios colectivos e tamén pois traballar no eido da formación, da cualificación dos traballadores e sobre todo representar os intereses empresariais ante distintas administracións e ante a sociedade. Ese, sen dúbida alguna, poderíamos decir que é o objetivo principal que busca unha entidade destas características, non? Pois sí, somos unha organización empresarial patronal. Si é certo que nos últimos anos abrimos, se cabe máis, o abano de actividades e de proxectos, focalizándonos moito en temas de internacionalización e de innovación, pero continuamos sendo unha organización empresarial patronal representativa dos intereses das empresas do noso sector. Organización e asociación que organiza, por así decirlo, moitas actividades, moitas feiras, e queremos centrarnos agora nunha moi importante que terá lugar no mes de setembro, os días 10, 11 e 12 de setembro, en IFEBI. Falamos de MindTech. Contanos un poquinho que é este MindTech e cal é a súa importancia, non? Pois realmente é unha feira internacional, sectorial, sector industrial metal, é un proxecto que se ven madurando máis dunha década, o cal pode sorprender en parte tanto tempo para chegar a este obxectivo, pero realmente estamos moi satisfeitos de comenzar pois neste setembro, nesta feira, que vai a traer a Galicia a xentes prioritarios para nós a nivel nacional e internacional. Falamos de países como México, países como Portugal, Alemanha, Rusia, e tamén pois a xentes nacionais doido da aeronáutica, da automoción, da metalmecánica, fabricantes de maquinaria industrial, e sobre todo o que queremos é mostrar as capacidades de Galicia, da industria galega, e tamén pois no ámbito de Vigo e a súa área, en onde ten pois moita forza o noso sector, poder atraer tamén pois a inversores á nosa terra, e sobre todo amosar pois as nosas potencialidades, que creemos que son moitas. Dende logo, pois non estábamos pois cun evento destas características mostrándoas na súa dimensión. Cantas empresas van a poder participar neste evento que terá lugar no mes de setembro e tamén cantos países, non? Van a estar presentes nesta cita que terá lugar no Concello de Vigo. Pois falamos de máis de 200 expositores, pero estamos falando de máis de 30.000 visitantes, e o que estamos pois agardando as previsións. Podemos decir que, por exemplo, no área de Vigo prácticamente non hai prazas de hoteis neses días, polo tanto creemos que iso é unha boa nova para todos, non? Ver que xa nestas alturas do ano, a dous meses vista, xa están prácticamente agotadas esas prazas, e sobre todo o que máis nos interesa é mostrar a capacidade industrial, non? Creemos que pode ser pois un inicio de intentar configurar a Galicia e a Vigo a súa área como o eixo fundamental do que se chama o polo ibérico, non? Que tanto se fala del no oído, sobre todo, da metalmecánica e da automoción. Impacto económico máis que importante, polo tanto, que imos a ter, non, ao longo deses días, tanto en Vigo como na provincia de Pontevedresa. Pois sí, vamos a ter, como decía, pois xente provinte de distintos países, unha gran presencia, como decía antes, de México, con máis de 50 empresas procedentes dese país, tamén de Rusia, Argentina, Brasil, Portugal, e, dende logo, eso para unha comarca, e en xeral para Galicia, pois é algo moi positivo, non? Que beneficia non só a industria, senón a sociedade no seu conxunto. Situámonos neste día 10 de setembro deste 2019 en IFEBI. Contanos un poquinho como se vai a inaugurar, que nos imos a topar en IFEBI, como se organiza unha cita destas características. Pois me gusta moito que me fagas esa pregunta, porque realmente nos queremos facer dese día 10 un acto de inauguración, diríamos, pois histórico, non? Por que?
porque estamos obtendo pois confirmacións de xente moi relevante, non só no eido político, que tamén, aínda que temos un pouco revolto o ámbito nacional, pero temos confirmación xa de varios ministros, probablemente algo máis que eso, pero xa digo, como está un pouco revolta a situación, non podemos dicir moito máis, obviamente ámbito autonómico, pero sobre todo personalidades do mundo da tecnoloxía a nivel internacional. Van a estar empresas como PSA, Peugeot, Citroën, como BMW, como Airbus, como Boeing, e bueno, creemos que vai ser a primeira vez que nese acto de inauguración estén tantas personalidades xuntas pois nun mismo momento. Esa é a nosa intención e coido que o vamos a acadar. Unha feira destinada, por así decirlo, ao sector profesional, non? Máis ben. Sen dúbida, sector profesional, sector industrial, ademais, pero tamén vamos a intentar ter momentos para que aí aparezan pois estudiantes tamén, que vexan a capacidade que ten o noso sector. Estamos a falar do sector metal en Galicia, máis do 21% do Produto Interior Bruto, máis de 65.000 empregos directos só en Galicia, pero ademais queremos achegar a industria, as novas tecnoloxías 4.0 que hoxendía pois tanto se falan, e que falamos de Internet das cousas, falamos de visión artificial, realidade aumentada, fabricación aditiva e outras tecnoloxías que están facendo da nosa industria unha industria moi competitiva. Custa organizar unha feira destas características? Custa traer Mindtech aquí á provincia de Pontevedra? Pois realmente sí. A verdade, se son sincero, creíamos que iba a ser un poquinho máis sinxelo. Agora mesmo estamos traballando de xeito directo 16 personas, todo o día dedicados a que os días 10, 11 e 12 de setembro sexa un éxito, e todavía vamos a incorporar a dúas ou tres personas máis de aquí a esa data. Polo tanto, sí é un esforzo relevante, pero tamén é certo que na nosa organización, en Asime, temos moita experiencia internacional e, polo tanto, tamén diría que vou a rebaixar un pouquinho o mérito porque temos experiencia, non podemos fallar, non? Se hai algunha empresa que este vendo nestes intereses esta entrevista, está todavía tempo de anotarse ou xa está pechado e completo esta feira Mindtech? Temos menos do 10% de espacio libre. Sí é certo que podemos incluso ampliar un pouquinho máis, pero sí diría que se poña as pilas, que nos chame, que intente reservar o seu espacio, porque para nós vai a ser, non sei, un éxtase industrial de tanta xente que vai a estar pois en Vigo neses días, tantas personalidades e tanta xente pois de alta cualificación, sobre todo tecnolóxica. Vamos a intentar sumar a tecnoloxía ca a industria tradicional e ser unha feira única, como digo, no polo ibérico. Que agradamos desta feira, non? Pois sobre todo, como decía, amosar que o territorio galego é un territorio con moito potencial. Debemos todavía progresar máis no eido da industria aeronáutica, da industria da automoción, da industria metalmecánica. Intentar tamén, para as empresas que expoñen, acadar novos pedidos, creemos que é posible. E por citar algunha pequena anécdota, pois decir que esas máis de 50 empresas mexicanas veñen con moitísimas ganas de facer negocio con Galicia. Xa hai varias das nosas empresas que están en distintas cidades de México, eles veñen con moitas ganas de crear alianzas. Vamos a intentar que estes 3-4 días, porque habrá un día previo tamén con algún evento, sexa pois exitoso para todos, e creemos que vai ser así. Enrique, para todos aqueles que queran coñecer máis longo e tendido, máis polo miúdo esta feira, onde se poden sumerxir, non? A través das redes sociais, de internet... Pois sí, redes sociais, a nosa web, que é www.mindtechvigo.com. Estamos pois continuamente enviando newsletters, a propia web é unha maneira de obter información pois boa da feira, e tamén estamos pois con unha campaña de difusión potente deste evento, que sen dúbida é único, non había en Galicia nada semellante, e sinceramente creemos que con esta primeira edición vamos a marcar xa o liderazgo en ese polo ibérico, Galicia, España, Portugal e Marrocos, non? Xa, para rematar esta entrevista, a quen convidaría e por que a asistir a esta feira que terá lugar, lembramos, os días 10, 11 e 12 de setembro en IFEBI, no recinto feiral de Vigo? Contanos un poquinho, a quen convidarías e por que? Pois convidaríamos, por exemplo, a directores de compras de grandes multinacionais, xa nos confirmaron que a maioría van a estar aí, decir que van a estar os fabricantes de primeiro, segundo e tercer nivel da industria metalmecánica, aeronáutica e automoción, e tamén pois xente que teña pois curiosidade por ver esas novas tecnoloxías que tradicionalmente tiñamos que ir, e todavía temos que ir,
a velas pois a Alemania ou a Estados Unidos, e creemos que 10, 11, 12 vanse poder ver en Vigo, en Galicia, dun xeito directo da man de grandes firmas. Con ese convite que damos, Enrique, imos a brindar antes, e imos dicir a todos os telespectadores que tomamos, co seu permiso, os minutinhos de descanso, quedan con o noso grupo da semana, eles son Soul and Roll, quedan con eles, e agora sí, brindamos polo éxito desa edición de Mindtech. Un prazer, Enrique. Gracias. Together, that's how it must be to live with.